Moitas grazas por vir. Boas noites. Ben, para poder seguir o noso concerto, precisamos que dúas persoas que colaboraron de diferentes maneiras no CD, pois suban. Son Piloncho Martínez e Darío Xoán Cabana. Así que se... Por favor, un aplauso. Dos personas a las cuales queremos agradecer todo o esfuerzo que fixeron por hacer o noso CD realidad. Bueno, no sé si Darío quería presentar a su obra. Exactamente. Bueno, no quería, pero hay invitaciones que son así un poco sorpresivas. Ben, realmente eu o único que fixen foi aí xa algúns anos facer un poema que os estes meus amigos lles gustou. Entón, pois, o único que fixen foi facer ese poema, converteron en música, pero que me dá moito gusto estar aquí e escoitar unha música poderosa que realmente nos convida a estarmos na nosa terra, que nos convida a sermos nos mesmos, que nos convida a sermos fiéis ás nosas raíces, se por eso deixar de voar por fora, e que nos convida tamén ao combate para resistir contra as imensas enxurradas de desgracia e de maldade que nos están acometendo hoxe, e que nos convida tamén a afirmarnos no amor da nosa fala, no amor dos devanceiros, dos solos que temos mortos, e facer que nunca morra esta cousa que ademais este ano celebramos dunha maneira tan especial, celebrando a fundación espiritual da nosa nación por un libro que se chamou Cantares Galegos e por unha muller que se chamou Rosalía de Castro. Tamén me gustaría sobre todo primeiro que nada dar boas grazas a vos por estaren aí, porque o día é duro pero a ocasión eu creo que o merecía, e desexar fundamentalmente a este grupo que inicia hoxe a súa andadura discográfica que sexa para moitos, moitos anos e moitos discos, e que todas e todos o vexamos, non? Noraboa. Thank you.
que nos une coas traves do mundo. Pero nosotros mergullamos la boca nos mil ríos de sangre que estercaron a patria. En o noso partido militan todos los defuntos que nos ponen ainda. A vos tan hasta